12:18 minutos do mediodía, seguimos aquí en directo no termómetro. Moito ollo, atención, porque o sumeidoirazo estáse convertendo no método cada vez máis empregado contra os pequenos establecementos polos amigos do alleo. O último exemplo atopámolo na Estrada. Aí a intervención veciñal foi fundamental para que a cousa non fose a máis. Como sucederon exactamente os feitos? Rocío Padín. Si así é, estedes a ver nas vosas pantallas a arqueta cos que os tres amigos do lleo, os tres encapuchados, fixeron este tremendo buraco na cristaleira desta tenda na Estrada. A través deste buraco o que fixeron foi entrar no interior da mesma unha tenda de telefonía cun claro obxectivo, levarse teléfonos valorados en un alto custo. Como sucedeu aquí todo? Moi bo día. Pois mira, hola, bo día. Sucedeu que entrou un primeiro individuo cunha forza, tirou con moitísima forza sobre o expositor, xa vedes que está totalmente roto, intentou levarse os teléfonos deste expositor, non o conseguiu. Porque quedou ainda aquí enganchado con toda esta de franxa de seguridade. Claro, porque ten uns soportes moi grandes, ademais dos alarmadores, e o que sí que conseguiron levar foi o do expositor dos tres teléfonos da Amazon. En canto poden estar valorados estes tres teléfonos que se levaron? Pois sobre 4.000 euros, ben. O que pasa que son demos e a persona que os levou non lle van a servir. Non lle van a servir. E un detalle curioso é que dentro do primeiro expositor que intentaron levar quedoulles un